Viña de Ames é un privilexio formar parte do Espazo A Proa por compartir con todos os compañeiros e compañeiras, por todas as sinerxias que se xeneran, tamén por poder dispoñer 24/7 dun espazo moi confortable para desenvolver a miña aventura empresarial. É un ambiente que está preparado e principalmente que puedo concentrarme en mi trabajo. Aquí de verdad que tengo una productividad bastante alta. Pola proximidade ao noso domicilio, polas instalacións magníficas, porque permiten posibilidad de reunirse, de traballar en equipo. En el momento que descubrí que existía este espacio no lo dudé, porque tanto por ubicación como por lo que nos ofrecían era perfecto para desarrollar mi proyecto. Elexín o Espazo A Proa porque é un espazo colaborativo no que podo interactuar con outros emprendedores, dos que poder manter relacións e compartir experiencias. Cando me enterei que había un espazo de traballo, pois considerei que era moi positivo para min, porque, gústame formar parte dunha comunidade en crecemento, na que todos nos axudamos, na que compartimos inquietudes, nos enfrentamos aos mesmos desafíos. Coñecendo o espazo, vemos que é un espazo super agradable para traballar, amplio, ten todas as comodidades. É porque hai un ambiente de traballo moi positivo. Temos bons companheiros, a xente se ajuda. Polas súas instalacións, que nos parecen incribles, que as salas de reunión, que a disposición, todo o material que podemos optar aquí. Pola súa proximidade a Santiago, que é onde vivo, e polo feito de que o Milladoiro tamén está habendo moita vida e moita empresa nos últimos anos e parece un bo sitio para estar. Supoñen unha oportunidade moi importante a nivel laboral, a nivel económico e, sobre todo, a nivel de encontrarse con outras e outros profesionais que desenvolven tamén proxectos cos que colaborar. Sentí una conexión inmediata con la visión y el ambiente del coworking y porque creo que el Concello de Ames está en un proceso de convertirse en un referente audiovisual para toda Galicia.